Claro. Comeza a portería. Bueno, moi boas tardes, aquí estamos unha semana máis na televisión do Carballiño para falar de fútbol nacional. Deso nos vamos a dedicar un ratiño aquí cos meus compañeiros. Non sei como están estas semanas, se están contentos, se están tristes. Vamos a empezar pola miña direita, que está ali Lorena, que esta semana ben contenta. Non? Sí, esta semana veño contenta, claro, sumamos 3 puntos, ademais hoxe somos maioría. Hoxe son de maioría, porque claro, tes ao lado a Chema. Chema, boas tardes. Boas tardes, maioría cualificada. Maioría cualificada. Bueno, a semana pasada estuveches un pouquinho pachucho. Sí, estuve precisamente, cando fun a ver o partido do Arenteiro, estuve unha gorxa perdida, estuve fatal, pero bueno, aí estamos. É verdade, o que di Lorena, que sí, o mellor do partido do outro día do Deportivo foron os 3 puntos. Eu non estou satisfeito de como xogou o Deportivo, e máis, ao final pudo perfectamente empatar o Albacete. Bueno, eso seguimos falando ahora, que imos presentar aos outros convidados. A miña izquierda teño aquí a Erika, boas tardes. Moi boas tardes. Sí, sí, sí. Esta semana, mañá, a ver. Bueno, mañá pode ser calquera cousa. Bueno, tes aquí... O mismo pode ser como cando xogamos co Betis que como cando xogamos co Betis. Pode ser calquera das dúas cousas. Bueno, e aquí a miña outra lado izquierda, Leo, que tal? Boas tardes. Buenas tardes, por decir algo, porque el tiempo no acompaña. Non acompaña, a ver se para de chover, non? Vamos de borrasca en borrasca. Va de estar borrasca, ya, pero foi a outra, que levaba un nombre así algo raro, Sí, la de Marta, non? No, a outra, que non sei como chamaban, Leo, non sei que, non? Esa Leo non. Leo non. E aquí a miña dereita teño que deixar sempre para o último, porque acompáñame en todos os araos. Bueno, a gusto, buenas tardes a todos e a todas, e aquí estamos unha vez máis moi a gusto cos compañeros que teño e con todos que nos siguen. Gustache a experiencia, logo? Bueno, pasas o tempo, volvo a repetir, estou a gusto cos compañeros e sí, me gusta, se non me gustara seguramente. E con Salamón de lanzado. Sí, va lanzado, sí. Non falemos do Salamón, que xa bastante. Non, estamos falando de fútbol nacional. Vamos a falar de fútbol nacional porque... Bueno, pois pode ser nacional galego, Tamén. No, que está moi contento, está moi subido, que está aí terceiro. Subido porque vai o Celta ben, vai o Barça ben, o que me dá pena, pois vai ser o que lle vai querer Eric esta semana. A pena que me vai dar, pero bueno, non pasa. Estas semanas. O sea, mañá, xa, bueno. Bueno, por onde queredes empezar? Empezamos polo Depor, polo Celta... Bueno, eu falaba... E iso coxe falta no Roberto. Eu falaba antes, o fío do que di Lorena, insisto. O Depor tuvo a oportunidade de dar un golpe de efecto ganando o Santander, non lle ganou, perdeu na casa. Iso é preocupante. O domingo vai a Castellón, que é un equipo que vai moi ben. E é un punto de inflexión tamén aí onde realmente vamos a saber se realmente pode meterse nos 2 puntos, nos 2 primeiros que dan o ascenso directo. Se non terá que xogar ou non, pois as promocións correspondentes. De todas maneiras, eu creo que algo hai que cambiar no Deportivo. Sí, cambiar. Está pivotando moito sobre Mella, sobre Jeremai, sobre todo, máis que de Mella, que Mella agora a veces incluso non sale ni de titular, non? Outro día saiu. Pero quero dicirte que hai unha certa desconexión, non? É dicir, non podes estar xogando moi ben a primeira parte como outro día, virte abaixo 2-1, desmoronou o equipo, o cando mete o Albacete. Entón, a mí preocupame un pouco para ser un equipo competitivo, que realmente que eu creo e confío ao principio de que pode ser un dos que estén en ascenso directo, pero hai que justificalo pois, co xogo que outro día para min, desde o meu punto de vista, non foi suficientemente, digamos, satisfactorio para decir, pois, é un equipo que aspira a todo nesto. Pero bueno, aí estás de acordo, Lorena, co que di o teu compañeiro Chema? Sí, a ver, eu estou de acordo que outro día hubo, pois, o partido puido pasar calquer cousa, os últimos minutos foron favorables para o Albacete. Creo que a Ferllo, o porteiro, nos salvou, tuvo 2 intervencións que salvou o equipo, salvou os 3 puntos, e sí que comparto, pois, por suposto, Jeremai, pois é un gran xogador, pero sí que é certo que cando Mella está no campo, pois se nota outro ritmo de xogo, é o que fai esos cambios de ritmo. Outro día xogou de titular, despois no momento que el saliu, se notou outra vez pois eso, ese cambio. Xeralmente non entra de titular, entra nos últimos minutos, pero eu sí que creo que se nota cando non está. De todos modos, o domingo eu creo que vamos a ganarlle ao Castellón,
e esa vitoria pois supón poñerse na segunda posición. Está claro. Sí, porque- Entonces, pero bueno, sí que o xogo é mellorable, pero bueno, que preferimos, xogar ben e perder ou xogar mal e ganar? Eu son máis de ganar e sumar home, 3 claro. puntos. O Madrid sempre, os aficionados do Madrid prefieren sempre xugar mal e ganar, sempre están no ADN deles. Bueno, Madrid está xogando bastante mal sempre. Bueno, pero si non temos aquí ningún que nos poda defender. Eu creo que o importante é sumar, sumamos os 3 Claro. puntos, eso, con sufrimento, pero Sí, bueno, pero é está que ben. somos o Depor, entón que temos A pasa que ver, que- tamén é que a Liga de Segunda é unha liga moi grande, porque quero Complicada, dicir, ademais, sí. tes cantos partidos se xogan? 42, Sí, é e se tes 40, que sí, 42. e se tes que xogar a promoción, pois basta 46 partidos. A ver, calquera plantilla de primeira ten que ter tamén xa un fondo de plantilla para aguantar todo ese tirón. Entonces, bueno, esas irregularidades que estades comentando, non? E eses baixos, eu penso que os está aguantando bastante ben o Deportivo, está demostrando que pode estar sin ter que xogar a promoción nos primeiros postos. A ver o que pasa daqui a final de Liga, pero vendo o ampla que é a Liga de Segunda, pois eu penso que está demostrando que ten que estar aí. De todas formas, pensar que en 10 puntos hai 11 equipos. Por eso. Es decir, que pierdes 2 partidos e estás para abajo. Sí, é dicir, Está está aí. todo moi axustado, Moi axustado. calquer derrota, calquer victoria te suma, é dicir, te coloca, bueno, fai unhas xornadas o Málaga estaba hacia baixo, agora o Málaga Sí, está sí, sí, arriba, quero dicir que pode pasar calquer cousa. E habláis de Pero mal bueno. juego e vais terceros a 4 puntos de líder. Moi buenos resultados. Moi bo, sí. Sí, eu creo que as ligas empezan agora, número de cando Pero por empezou eso a marzo e falaba. cando teñen... Que ganando en Castellón é un golpe de autoridade, comprendes? Entón, de alguna maneira, pois, mellora. Pero, bueno, tamén o que di Lorena é verdade. Xogando ben algúns partidos, non ganamos, empatamos e perdimos. E agora ganando, vamos, xogando daquela maneira, non foi o mellor partido, pero, bueno, aí está. Porque os rivales tamén exigen. Sí, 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 Estamos sí. dicindo que ven un Albacete que ven de eliminar ao Real Madrid. Viñan moi eufóricos, sí. Claro, ahora Pero vai Albacete. tocar ao Castellón que debe levar 14 partidos sin perder. Sí. É dicir que é Ganou unha 0-4, o que falaba Eric, é unha segunda moi exigente. Moi exigente, sí. Está xogando con equipos de arriba, é dicir, o Carganas que vai o Deportivo de ganar, o Castellón vai ter máis, máis na súa casa. Claro. Entón claro que vai ser un partido moi complicado. Se saca un empate, pois que non se veñan tristes. Mellor a vitoria, A ver, pero vai estar complicado, este fichaxe novo que dicen que é moi bo, que conecta moi ben ca parte de que é o donde vexo o problema, que a veces o que di Lorena ten toda a razón. Nós dicimos, Jeremai é magnífico, é moi bo xogador, pero é un punto importantísimo o Mella, porque fai esas xogadas que conecta perfectamente de atrás adiante e é o que lle falta ao Deportivo, desde o meu punto de vista. Bueno, Pero bueno, aí estaremos. Sí, Aí- Jeremai. no, pero o Albacete é un dos equipos que viña ca flecha para arriba. Sí, sí. Que levaba ahora, non sei se eran 3 ou 4 partidos, que estaba floxo, pero desde que xogou co Madrid, nin que lle fora vitaminas. Bueno, Madrid é un Normal. equipo normalito, claro, tampouco. Correcto. dime. Dice que y Jeremai 10 goles, 7 asistencias. No, son moi bons Números números. moi buenos, ¿eh? Sí, O que pasa é que eses jugadores seguramente... Faltando un tercio de temporada. sí, sí. Eses jugadores seguramente a tempada que ven, vexo complicado que sigan El no año Depor. pasado 15 goles, no, 15 goles, 12 asistencias, me parece que hizo el año Sí, pasado. sí. Sí, son moi bons números, esos son increíbles. Os números deses rapaces son, non sei, eso é increíble. Eso- Bueno, a 15 goles realidade é seguro. que tuvo oportunidades de marchar e está E dixo sigue que- no Depor porque quere estar no Depor. Entón eu creo que para o ano depende un pouco de si se consegue o ascenso ou non. Claro, Pero- entendo que en segunda non vai a continuar, pero bueno, si se consegue o ascenso, creo Pero vai que ter sí moitas que novias, Vai ter... por suposto, porque pero- é un xogador... para Pero min é un xogar no xogador- Depor en primeira tamén é... Bueno, tamén ten razón, non vamos, tamén é ten un razón. incentivo. Sí. No, a mí non po fútbol galego ter dous equipos na primeira división é moi bo. Claro, Home, claro que bo. Bueno, pois agora vamos falar do outro logo equipo galego, logo. o Celta. O sea, me cago, pero moito- 1-2. Pero non, 1-2, por moito cosas que una. lle coste a Chema e a Lorena, pois ahora mismo é o primeiro equipo de Galicia. Sin duda. En resultados, en clasificación, Sí, sí. en todo. Está claro. En apostando pola xente nova. Sí, sí, eso foi un éxito enorme. Entonces, o Pero Celta é moi moi rico regular. outro día. Bueno, é un equipo moi regular. Pode ganar ao Madrid no Bernabéu, ou empatar ao Barcelona, ou ganar ao Atlético de Madrid fora e perder na, Sí, pero na outro día, casa como eu vi perdeu outro outro día o día. partido non o vi ben. Outro día o Celta non me gustou. Bueno, son moitos partidos, a ver, Xogan en Europa, fétalle. Xogan en Europa, pois xa cambia moito, pero bueno, estalle salindo ben. Sí. Eu vexo que fai moitos cambios non hai un 11 fixo. Non, non, está claro. Fai muchísimo menos o portero, casi cambia, e a defensa casi cambia cada partido
o 60% do 11 inicial. Pero está o facendo moi ben. É o que che digo, pode dar unha de callón, a mellor vai a Barcelona a Español e ven cun 3 e cun 4. Non sei que posto está agora, o Celta, non sei se está sétimo, octavo. Sexto ou sétimo, sí, está moi ben. Penso que A sétimo. un posto de Europa está. Está un posto de Europa, porque Está agora moi tamén... ben. Non sei como... É claro, bueno, eu claro que pode afectar o que é o tema de Europa, xogar, claro, non sei se son plantillas para estar xugando miércoles e domingo. No, pero que ideal que cambia constantemente o entrenador, e ten aí un equipo moi homoxéneo, é dicir, que non hai un que destaque máis que outro. No, pois hai que pensar que viña de, creo que de 4 vitorias consecutivas. Pero justo É moi coincidieron, complicado, pero Guerra, coincidieron justo sin Europa. Ahora volvió a la competición europea y volvió a bajar. No. Parece que no, pero son partidos que no. Entrenamientos, viajes... Sí, O partido contra o Osasuna foi un partido moi duro. A climatoloxía foi brutal. O campo estaba... O Osasuna é un equipo moito máis guerreiro, máis... Un equipo máis físico. Máis físico de loita, e o Celta nestes momentos, cos rapaces novos que ten, e tirando da canteira, pois intentan xogar máis un pouco ese fútbol máis táctico, que eu creo que as circunstancias do partido viñeron en contra totalmente, ademais do que poida ser o cansancio de xogar 2 días a semana. Seguramente o terreo de xogo, que claro, estaba pesado, e claro, po fútbol que despliega o Celta, que é un fútbol máis de toque, se acaba perjudicou, non? E un aire brutal. A mí chamaba a atención na televisión ver os pantalós dos xogadores, que madre mía, como se abaneaban e as racheadas. A mí o que me dan pena son aqueles aficionados que están ali naquelas 3 ou 4 gradas ali, que teñen que acabar os partidos como a pingo, porque aquelo ali, o que teñen que aguantar, Eso é ser un aficionado de pro, eso hai que... Porque ali cae, porque, bueno, en preferencia, en tribunas, se estás abaixo, ainda te mollas, pero que ali pegache ali a cachón, eso ali, pero eso hai que ser aficionado, quería te ver ali por ali, Chema. Si, non eu vou moito. Sí, vas moito por ali, non? No, algunha vez. Cando hostia de Deportivo A miña Pablo. muller dime que cando perdeu o Celta ese outro día, porque viches o partido. Di, hombre, claro. Si mo di. Porque ela di que non lle gustou full, pero é dicir, é unha acérrima do Celta, bueno, e eu non son un anticeltista. Vai ter que vir, Chema. Que eli vai ter que vir. Bueno, Tela que invitar, decillo a ela. A ver, Temos que falar con ela, non? Mandamos a invitación e xa invitas tú, porque veña cando queira. Bueno, ahora vamos a falar do Atlético de Madrid, que dá unha de cal e unha de area. E ademais co mismo equipo. Co mismo equipo. Co mismo equipo. Vai co Betis na Copa do Rei 0-5. Sí, aparte xogando, cuidado, xogando, parecía o Brasil dos anos 70, eso... Eu quedei increíble, non me acordo como me chama ese fichaje novo. Lukman. Eu quedei impresionado. E ese primer partido quedei impresionado. Pois en cambio vai na Liga... Despois como a pachanga dun pueblo, igual. Non, é que eu vi, eu non sei se o vistes vos, se queres comentar algo, pero... Sí, eu lo vi. Víchelo. Claro, tú víchelo para espiar un pouco, non? Para darlle uns consellos a Fri, non? Pois quedou como estaba, porque non se sabe se vai xogar como por semana ou como por fines de semana. Yo hace muchos años que le pedí la fe a Simeone. ¿Le pediste la fe? Sí, por supuesto. Para mí el Atlético de Madrid es como una tómbola. Nunca sabes lo que va a salir. Si un premio o un sobre vacío. A veces juegan al ataque y juegan bien. A veces juegan atrás buscando el contragolpe. A veces adentran el marcador y se echan para atrás. Otras veces no tiene un esquema definido. Sí, non se sabe moi ben. Y me parece que es un entrenador de equipo pequeño. Es decir, siempre busca atrás, amarrar, y en la Liga hay que sumar de 3 en 3. No, bueno, outro día en Sevilla, na Cartuja... Bueno, pero piensa una cosa, llegaron 5 veces y metieron 5 goles. Eso también es importante. No, bueno, chegaron un gol máis, Ya, pero e aparte, xa non solo foi se chegaron máis ou chegaron menos, porque é o que decía Lorena, que ás veces chegan 50.000 veces e o balón non entra, senón o tipo de xogo. Hubo goles moi bonitos, para mí, por exemplo, o que máis me gustou foi o de Juliano. Por qué? Porque participaron 5 xogadores, o sea, foi un gol de equipo, de ese fútbol que che gusta ver. Non eso de sube o balón en diagonal para arriba ou veña, pegou ben e marcas un gol porque xogas ao contraataque. Non me gusta tanto. Pero tú que eres atlética, defíneme el juego del Atlético de Madrid. ¿A qué juega? No, últimamente non xoga a nada, e non se sabe. Aparte, ten unha plantilla impresionante. Ahora mismo eu creo que ten unha das mellores plantillas da primeira. Yo no estoy muy de acuerdo. Para mí, el mediocampo es muy flojito. Sin Barrios, van a tener problemas en la creación. Ten a Barrios no equipo. Otra cosa que non tuvera, ten lesionado. ¿Y ahora quién juega?
Bueno, A ver, quen juega no medio campo mañana? Bueno, Coque. Coque está nun momento moi bo. O ano pasado estaba que eu dicía, bueno, este rapaz tense que retirar xa, está para retirarse, xa ten os anos tal, está en un momento impresionante. Que aguante os 90 minutos? Pois non sei se aguanta os 90 minutos. Ten aí Almada, que é un pouco medio centro ataque, que pode, bueno, pois facer un determinado momento. Eu xogaría, que eu dixen xa moitas veces, que eu xogaría con Griezmann atrás, con Griezmann na posición na que xoga na selección francesa. De media punta. Sí, máis... De enganche. Sí, de enganche. Mais, sobre todo, ahora tendo un dianteiro como el Lukman ou tendo a Sorloth, e despois tampouco temos a Julián Álvarez como que non o ten. Non sei que pasa, non sei que está pasando con ese xogador. Non sei que lle pasa. Empezou moi ben, pero ahora pegou un baixón. Pegou un baixón, non está no seu momento. Bueno, eu ás veces tamén simplemente penso que os xogadores tamén son personas. Claro, E que tamén lle poden pasar cousas que nós non temos por que saber. Non será, digo eu, é unha opinión miña, que co Cholo, cando veñen así unhas figuras mundiales tal, non acaban de caixar. No, pero neste caso eu non o creo. Neste caso non o creo. É argentino. Que é unha cousa, po Cholo é como, vamos, a Biblia, é argentino, e ainda por riba adora, o sea, de feito hai moitos aficionados, eu vexo que hai moitos aficionados que o están criticando porque o senta e o cambia no medio tempo, efectivamente, 65, pero que non resolve, non está resolvendo. Entendo que o sente, o que non entendo é que ás veces o millón xa non tiña nin que ser titular, non está para ser titular. Pues yo me hago una reflexión y a lo mejor me equivoco, creo que es un jugador sobrevalorado. De hecho, en el City no jugaba, Pero el City mira a competencia que tiña. De acuerdo, pero... Había que mirar a plantilla que tiña o City yo cando estaba Julián Álvarez. Yo no veo que sea un jugador tan sobresaliente. Eu creo que es un buen jugador, lucha, pelea, tiene calidad. Ten moita calidad. En ese sentido, sí, pero en ese sentido sigue facendo, sigue luchando, sigue defendendo, sigue subindo, sigue baixando. Pero goles lleva 7 goles, 5 de penalti. No. Bueno, a ver, podemos falar de Mbappé, sobrevalorado, vamos. Mbappé tamén leva non sei canto goles, pero leva 10, creo que son 10 ou 11 de... 7. No, entre Liga e Copa de Europa leva máis, E cantos son de penalti? Sí, son sobre, creo que entre Liga e Copa de Europa creo que son sobre 10 penaltis, creo. Se non mal recordo, creo que son 10, pero creo así estou non facendo... Penso que o Atlético de Madrid é un problema de entrenador. Estoy de acuerdo. Eu penso que un entrenador el mismo non saben a que queren xogar. Eu creo que está fora de punto, sí. Porque pero hace un par de años que pedido, dicindo que a plantilla que teñen tiñan que dar máis. Pero mira, acordaros. Que mañá pode chegar, poden chegar e ser un partido de Sí, como fixeron contra 6 goles, pero penso que tiña o Cholo tense que resatear un pouco. Pero porque ten unha plantilla moi boa. Tú que eres entrenador. Concordo tamén de que a plantilla, o que decía Eric, a plantilla é boa, pero sí que é certo, e aparte que está tendo como moitos picos. De repente un partido xoga moi ben, pero despois bota 3 que non xoga a nada. Entonces, claro, mañá non sei que Atlético vai a ser, se o que xogue ben, se o que... O tema do Betis, non é normal que lle meta 0-5 en Sevilla e que perda aquí 0-1. E 3 días despois xa que sea, despois xa 3 días despois xa 0-1. A ver, eu como digo sempre hai que estar dentro dun vestuario, pero hai cousas raras. Sí, non é só perder, sino a forma de xogar, é dicir, eu creo que se viu un Atlético totalmente diferente eso en 3 días. E aparte esos cambios tan extrañísimos, eu son moi cholista e tal, pero sí é certo que está nun momento que non está tampouco. Eu creo que ao mellor si se rematou o ciclo, tamén penso, dá má sensación que os movimentos que se están facendo son os movimentos un pouco preparando o postcholismo, non? Que dá má sensación. Pero outro día non houve algo de silbidos no... Algo falaban no medio de comunicación, pero pouca cousa, non é unha cousa... Pero bueno, eses cambios, non sei se foi o partido anterior ao Betis ou o anterior, que fixon os cambios que aquelo, íbamos perdendo, mete a Lenormand, saca a un atacante, non me acordo ahora moi ben, pero pon dous carrileiros. Un cambio que aquelo que non, hasta él tuvo que pedir disculpas porque fixo unha cagada espectacular, aquelo non... que eu nunca vin o Cholo decir, bueno, pois foi todo culpa miña e aquí non hai nada que decir de nada, pois... Entonces eu creo que está, pues eso, un pouco como Julián, desubicado e fora do seu punto. Pero yo creo que fue constante en el Cholo en los últimos años. Piensa el año pasado, en la vuelta de la Champions con el Real Madrid, en su campo, al minuto 5 igual a la eliminatoria, y se echan para atrás. No, pero eso é un sistema Cholo que é a súa maneira de xogar. Eso é unha cousa. Eso é unha cousa que che pode gustar ou non gustar.
Eso que a min, particularmente, eu sempre digo, cada vez que marca un gol na primeira parte, boto as mans á cabeza porque digo, alabamos todos a meternos na portería e se fastidiou o invento. Pode che gustar ou non gustar, pero agora xa non é eso. É que non ten un sistema, un día sale a atacar, outro día sale o contragolpe, outro día sale a defender, outro día... Está que xa non ten nada, non ten esencia como... Yo creo que lleva así varios años. La última liga que ganasteis llevaba 9 puntos de ventaja al Barcelona, los perdió y ganó la liga en la última jornada. Sí, no, sí, claro, muy regular. Fuera porque empatara. Capaz de enganchar 6-7 partidos jugando bien y ganando, luego de repente... Pero o Atleti nunca foi de outra maneira, Ya, Pero O Atleti nunca foi de outra maneira. A ver, é o equipo no que pitan o final de partido, revisan a xogada, pitan un penalti acabado o partido e fallan, o sea, eso solo lle pode pasar ao Atleti, eso non... Que alguien me explique cómo se quedó fuera del top 8 en la Champions, jugando en casa con un equipo noruego. Ganando 1-0. foi ese partido que fixo os cambios que aquilo era lamentable, foi ese partido. No top 8 tamén se quedaron outros equipos, Leo. Pero en el último partido, jugando en casa con un equipo noruego y ganando 1-0, bueno, ese equipo ganara yo a Manchester City unha semana antes 3-1. E o mesmo equipo. Ese equipo estaba, na que non teña nombre como teñen outros, estaba facendo unha moi boa ronda, Estaba xogando moi ben. Os noruegos estaban xogando moi ben, Sí, pero bueno, é o Atlético de Madrid, é cholo. Non, é cholo, non guerra. É cholo, pero bueno, está máis restando que sumando ahora mismo a esa plantilla. Sí. Pero bueno, o fútbol xa sabes como é. O fútbol hai depender mañán, igual resulta que se elimina o Barça. Bueno, eso xa falaremos despois. Depois xa falaremos está complicado, dese partido. Claro que está complicado, pero quer dicir que esas oscilacións son a que permite que estemos aquí falando de cosas así. E agora vamos falar un pouco do Madrid. Hoxe non temos aquí ningún amigo, por non podo estar Roberto, que está un pouco fastidiado da voz. Eu non sei que vos pareceu o partido do Madrid. Onte houve unha cena de conjura, que sei que xa parece que hai algo de movimento no vestuario, xa parece que o Álvaro Piquer, xa parece que a Arbeloa e Carvajal, xa parece que hai un pouquiño de piques, ou que din, por aí nos medios de comunicación de Madrid. E onte, que vos pareceu? Eu sigo dicindo, xa o dixen noutros programas, que no Madrid non vi cambio ningún. No, eu estou xa así que non vimos cambio, pero tú como viches ao Madrid contra o Valencia? Un partido normal, pero a ver, sigue mandando os xogadores. Siguen mandando os xogadores. Totalmente. Fan o que queren e punto. Que Arbeloa, pois, ao mellor dillo... Bueno, outro día houve un cambio, gar. Outro día meteu a enrapada a cantera do lateral direito, que tú dicías. Acordas? Xa, pero... Que falabas de que ahora Palacios, creo que é. A veces é importante deixar no banco e un mismo fora da lista convocados un con máis caché. A mellor viñalle ben a plantilla. Carvajal non está xugando, Pero Carvajal vende unha lesión. No, xa leva... Deixaría a Vinicius, deixaría o francés, e ao mellor era unha maneira de chamarlle a atención aos outros, porque por moito que dixe Carvajal, o Carvajal vende dunha lesión. Os resultados lle están favorecendo, pero o xogo non é bo, desde o meu punto de vista. Por lo menos non agrada aún. Entón, eu creo que aí hai unha problemática, é dicir, é remontarse o que pasaba con antes o outro entrenador. É dicir, non se justificou baixo ningún concepto este cambio. Únicamente que era o chichido do Florentino, bueno, aí o puso. Pero hai unha modificación no estilo de xogo, é dicir, para mí nada, eu creo que é peor incluso. O xogo sendo peor ou parecido ou peor? E falaba desde Mbappé e tal, pero en todo caso, con independencia que meta moitos goles de penalti, sigue sendo un referente fundamental para o Madrid. Sí, outro día en Valencia, bueno, tamén hai que ter en conta que outro día en Valencia non tiña nin a Rodrigo nin a Vinicius, arriba. Pero que igual, pero hai que ter en conta o Valencia na situación que está. Pero Valencia como está? O Valencia outro día estaba no campo, pero xa pouco máis que estar no campo. Quero dicir, o Madrid, pois o que falábamos antes, sumou 3 puntos, e unha vez máis, e foi o mellor do partido, porque o que foi o partido non tuvo moito... Sí, pero yo insisto, pero van segundos a un punto del Barça. Claro. Sí, eso é o que ten que preocupar aos aficionados do Barça, non? Pero porque o Barça dixou puntos tamén, nada máis. Pero estamos falando, equilibrando un pouco que é o xogo, e co Madrid, a ver, o Madrid dixo onde estaba xa co Albacete. Pero é igual, Guerra. Cambias el entrenador, crisis deportiva, crisis pero sigue de juego. Están segundos a un punto del Barça e con todas as opciones que rivales xogou o Madrid. É igual, están a un punto al Barça. A ver, o gol que mete outro día o segundo, o francés, se non chega a estar o francés, está outro xogador e igual non chega. Probablemente non.
Pero está observando as situacións con individualidades das persoas, non hai equipo, non hai equipo. Eses puntos, porque teñen xogadores de alta calidad que mundial, de talla mundial, que están, pero o que é a actitud, a maneira de xogar, horrorosos, ese é un suspenso total. Que pasa? Se che un balón ao francés, ao Vinicius e ao Rodrigo, nunha baldosa, resolvenche. Claro, pero teñen xogadores de talla mundial, cosa que non ten o Valencia. O Valencia, volvo a repetir, outro día, se non é o francés, é outro xogador un pouco máis sencillo, non marca o gol, nin colle o balón a esa velocidade, nin finaliza así tampouco. Bueno, el gol de Carreras, a defensa estuvo moi flojita. Moi floxa. Pero o Valencia, eu non sei, eu vin o partido, pero é que o Valencia, eu non recordo que tirara unha vez á porta. É que non o recordo. Valencia non, porque hai outros partidos que Courtois sempre fai esas dúas, tres paradas que salva o Madrid, pero que outro día non. Outro día o Madrid puro non pasou, porque o Valencia... Pero igual, aí dileo, va a haber liga, posiblemente, va a haber grandes diferencias, para hasta ahora non las vemos, hai un punto, é dicir, están aí todos, entonces vamos a ver que pasa, non? Sí. Podemos analizar, é dicir, oye, Barça está mellor xogando, para mí sí, por exemplo, non? Depois entremos no Barça, está xogando mellor, é un equipo que se ve potente, non? O Madrid, pois, diste, bueno, pois está aí, entendes? Ten o que decide, xogadores espléndidos que te fan unha xogada determinante en un partido, pero non é un fútbol que ti digas, coño, este é un equipo que realmente ten que estar de campeón, non se ve. E, sin embargo, pode serlo. Pode ser. Sin embargo, pode serlo. E ca suerte que suelen ter, suelen ter moita suerte. Queda moita liga. Queda moita liga, sí. Teñen que xogar co Barça, teñen que xogar con rivales máis complicados, ten que vir a Vigo, creo que tamén. Creo que quedan 15 xornadas, ainda, Non, queda moita liga. A puntuación que está levando Barcelona casi é de 100 puntos. E o Madrid está aí. Porque a un punto, conforme decides vos, non xoga nada, pero está on. Pero hai que ver os rivales que lle tocaron. Bueno, estaba dicindo Erika e Leo, xogou co Valencia, o Valencia non se lle viu nada, estamos dicindo. O Valencia casi está peleando por debaixo. Claro, pero a este non se ve nada. Por exemplo, cal foi o partido que empatou o Barça últimamente, que tirou 60.000 tiros o pau? Perdeu 2-1 ca Real Sociedad. Ese foi o que tirou... Efectivamente. Ese partido Barcelona perdeu... Pero tú oye, é un accidente do fútbol, non, que eso non se lleve ao Madrid, esa solvencia. Non, Madrid esa solvencia. Pois a mí se me din ahora en este momento, qual é o equipo que está máis en forma? Pois é o Barça, sin ninguna dúbida. Que o Madrid pode quedar? Pois é verdad que claro que pode quedar. O Madrid o que falou... Bueno, o Madrid o que ten é que chega dúas veces e marca 2 goles. Entón, ao final aí os 3 puntos súmanse igual. Sí, ainda que sean nos 2 últimos minutos. Resolve o partido nos 2 últimos minutos e acabouse. E en defensa non solvente que el Barça. En defensa, pois o Hussein, o central que viña con... Está o... como é? Mohamed Hassan. O central... Hassan, non? Hassan, o Geisen, bueno, non sei. O central ten que ficharon por 60 millóns. Sí. Bueno, sí, ese é o que pasa que non sei o nombre dilo ahora. Pero non está dando o resultado que ten que dar. Non está dando o resultado que vexo que ten que dar. Bueno, agora vamos polo Barcelona, claro. A ver que di aquí. A ver o que di aquí o maestro. Deixa Leo que... Además que é o que ven sempre máis informado. Sí. Trae as estadísticas, trae todo. Ve el partido. Pero non o do Madrid, non o do Barça, o do Atlético Madrid, analízalo correctamente. A cantidad de goles, cantos goles leva, cantas asistencias. Reconozco que fui de los cobardes que no fue a Piñedo. Non fui el Piñedo, claro, non fui el Piñedo. El frío, la lluvia, e me quedé viendo... No, eu non o vin, eu digo verdad que... Después del Barça, con un analista que me estuvo asesorando durante el partido. Sí. Bueno, un día más en la oficina del Barcelona, lo de siempre. Salimos mal al partido, lentos, sin intensidad, el rival mejor, con mejores ocasiones, pero, para variar, esta vez marcó el Barça antes. Y a raíz del gol de Lewandowski se acabó el partido. A partir de ahí el Barça fue infinitamente superior al Mallorca, hizo 3 goles y pudo haber hecho 5 o 6. Y luego los cambios del Mallorca no me gustaron. Los 2 mejores del Mallorca, 2 ex del Barça, los cambió al principio de la segunda parte y a partir de ahí el Mallorca se quedó sin profundidad. En el Barça me encantó Casado. Sí. Creo que es muy injusto que lo condenen al ostracismo. Pero que este chico necesita minutos. Sí, pero mira el centrocampo que tengo en Barcelona. Pues si no puede jugar, tienen que cederlo. Pero es un muy buen futbolista. Buena primera parte de Rashford y mención aparte para mí, 5 partidos, 5 goles. Muchas críticas, que si es un pasota, que si no defiende, que si no está en forma, 10 goles y 2 asistencias. Y aún falta un tercio de temporada. Y en el lado negativo, Koundé está muy regular. Está muy regular.
Bueno, tú e comidas bichos o partido, non sei se Guerra o viu. Non é que cunde a min hai anos que non me guste o relevo que ficharon o portugués ainda menos. Estoy de acuerdo. Por logo mal dun xeito, perdón. Terán que ter alguén na canteira que para sustituir a eses dous, tanto a Koundé como a Cancelo, ten que haber na canteira un rapaz, porque non sei que lle viron a ese. A mí non me gustan. O Koundé estuvo moi regular. Non leva tempo, pasa que ao final, se tes vos compañeros ao lado, pues tápanche as carencias que tes, pero... Virgil, que son estes del Barça, le hizo una brillante na segunda parte. Se le iba siempre. No, a mí non me... Non che gustou? No, a mí hai tempo que non me gustan. Os laterales, o Koundé xoga seguido, pero non... Comigo xugaría pouco. Contigo xogaría pouco? Comigo Mira que é un adestrador duro, cha. No, oye, hai que buscar o ben do equipo. Como estás en un momento dulce. No, non é que... Non é un momento dulce, estamos rapaces. Bueno, pero o entrenador te algo que decir. Bueno, quen fa son eles, que son os que falan no non campo. seas un... E quen ten a culpa é o adestrador, sempre. Sempre, Cando é o malo, e cando é a culpa é o Eso, adestrador. il sempre a mí, cando perde, sempre ten ele a culpa. Cando gana, Erika, sempre que dan... foi un entrenador do mismo equipo que foi ele, Sí, pero... Bueno, é que vos pareceu o gol de Yamal? Porque eu vino na repetición, Yamal anda ben outra vez. Eu vino na repetición, Anda ben outra vez. Ojalá que siga así para o Mundial. E para Barcelona, non? Vamos a ganar a Champions Pero o primero. Barcelona non lle fai falta que este. Bueno, Ten moi bons. Que te olvidaches dun que me gusta moito, que é Bernal. Pois non lle acaba de convencer. Vamos Teño a ver. visto partidos Pois é non moito acaba de mellor que convencer. Casado. Vamos a ver. Non acaba de convencer. La calidad hay que demostrarla en el campo. Yo a Bernal, desde que volvió de la lesión, no le vi nada. que dar tiene tiempo ás condiciones. cousas. Bueno, pero si tú confías en Bernal, cede a Casado. Ya Pero antes Casado da, non se quería. ya antes da lesión, que che Jugó, parecía Bernal? jugó 4 partidos. A Bernal, Jugó 4 partidos. cando Sí, o sí, Barcelona estaba mal, no que foi Fli e diulle a responsabilidade toda, respondeu o rapaz ou non Jugó respondeu o 4 rapaz? partidos. Pero respondeu o rapaz? No hay ¿O más. chaval? 4 partidos no sirven para valorar a un jugador. No, que cando se lesionou, tú acordaste que Fli foi ao outro lado en Vallecas, foi no recibir a darlle un abrazo porque o xogador estaba facendo impresionante. Sí, non sei se vos acordades. No, además Casado podes ir para o Deportivo e para o Atlético de Madrid. Cal é o problema? Pero o Celta- A mí non me parece mal, A mí non me que viene creo que nos Atlético. viña de perlas. No medio do campo. O Celta, xa que Bernal, vai Bernal tamén. No Deportivo miraremos. mira que si ven despois non se queren marchar, Aparte, a min gustan esas pases do Barça para o Atlético de Madrid porque cando nos roubades os xogadores do Atlético de Madrid para o Barça non vos funciona. E despois Bueno, Rivaldo funcionó, ¿eh? Rivaldo funcionó. No, pero Rivaldo Deportivo. Pero Iba a decir, Rivaldo Deportivo, eu son Atlético de Madrid. É decir, como agora foiseme o Santo Aceo O Griezmann que pagaron o árabe que Turán. tiñamos, Turán, do Arda Turán, levástelo aquilo, a nos funcionábamos de maravilla, a vos nada, llevastes a Griezmann, Pero nada de nada, porque o Xa era super Carrasa... contenta porque o que pagaron por eses dous... no, Bueno, sí. e despois xa, Vamos a ver. despois xa Pero volveron no, no, regalados, no, Erika. De Depay no hablamos, ¿no? ¿Eh? De Depay no hablamos. Y de Norman, que son Y Luis Suárez, de Legren, de Let, no Luis hablamos. Suárez, que non o quería despobriño, deunos a Liga. Estaba medio jubilado. ya. Estaba medio jubilado, Pero sí. nos dio la Liga. E Villa... Villa. Depay. Villa. Villa. Que lleva al Atlético de Madrid. Sí, sí, si pero no, tú acordaste, no juego más. acordaste de Villa. Sí. O rendimento que botou unha tempada foi boa, despois xa veo abaixo, pero non esa temporada Villa diu un impresionante Mira, resultado. sinceramente. Pero ao revés doulle razón a Erika, Ao revés non, cando levades xogadores do Atlético de Madrid para non... Non, e agora, vos funciona, como anda o Barcelona moi interesado en traer o Julián Álvarez Cise, non sei, Nada, non será acabouse, cosa, acabouse, No, acabouse. tú sabes lo que andan, Sabes que yo no soy muy de Julián sabes. Álvarez. entendes? Pero bueno, vamos un momentiño a publicidade e regresamos xa. Fontanería Carrete, solucións completas para a túa vivenda ou negocio. Instalación de fontanería, calefacción e aerotermia. Suelo radiante, aire acondicionado, climatización e sistemas de ventilación. Eficiencia, confort e un servizo profesional de confianza. Estamos na Avenida da Circunvalación 1 Baixo, no Carballiño, ou chámanos ao 988 27 40 77. Fontanería Carrete, o teu servizo. No Carballiño, Casa Gazpara, tradición e modernidade. Cociña con produtos da terra da máxima calidade. Carnes, peixes, pulpo a feira, postres caseiros, viños e licores. Consulta o noso menú en www.casagazpara.es e fai a túa reserva no 988 098 361. Casa Gazpara, a carón do Concello do Carballiño. Talleres Josuma, mecánica xeral, chapa, pintura, electricidade e os mellores prezos en neumáticos.
Vehículos novos, kilómetro cero e de ocasión, con financiamento a medida. Estamos na Estrada de Ourense 23, no Carballiño. Clínica Principal, centro de medicina xeral e especializada ao seu servizo no Carballiño. Dispoñemos de recoñecidos profesionais e tecnoloxía punta aportando solucións aos seus problemas de saúde. Chámanos ao teléfono 988 27 15 62 ou consulte a nosa páxina web clinicaprincipal.com. Estamos en Rosalía de Castro 27, no Carballiño. Aquí estamos despois xa da publicidade para seguir falando do fútbol e penso seguimos un pouquiño máis do Barcelona, non sei que vos parece, que estábamos agora comentando, o penalti que non entrou o VAR que lle fixeron a Lamín, que tú estabas bicho no partido en directo, e depois xa vin as repeticións, e a min non sei, que non viron ali o árbitro do VAR que non vexa eso. A mí me parece un penalti, claro. Sí. Pero lo más sorprendente es que no entra el VAR. Y que de hecho que no llamen al árbitro para revisar la jugada. Sí, eu vino por repetido, bueno, nas repeticións a mí extraño que non entrara o VAR. A mí tamén. É normal, non era o Real Madrid. Claro. Por eso non entrou o VAR. Claro. Sí, a ver, era unha disputa de balón, No, pero no. bueno, sí que había contacto. Es que yo no entiendo que el Barça, siendo el equipo más ofensivo de la liga, lleva a favor la mitad de penaltis que el Real Madrid. Es una cosa muy curiosa. Pero non fan falta, o Barça non fan falta penalti, fan será por falta o eso. Real Madrid, o Atlético de Madrid, o Deportivo, No, etcétera, Atlético de Madrid non nos farán falta, pero pitar non pitan vamos. Pois o sea, o de no. por si é por os Que va. Ah, mira, penaltis, entón... al Atlético ni penaltis le pide. Nada, O nada. Atlético anda as cousas tan mal que nin hai penalti tampouco. Nada, nada. Pero Y si se los pitan, los fallan. Pero- Tamén. O moito. de por penalti non moito, pero casi mellor que non os pite que igual os tiran fora. No, no, que Jeremai mete, os Jeremai, que nos Jeremai- pitan metemos. Jeremai, O día que non meteu un... O Jeremai, Jeremai. o outro día que cuidado, Sí, sí. penalti no 91 ou 92 Sí, pero- para ganar o partido, insisto, é dicir, outra vez co Deportivo. Eu creo que se está votando, e eu me incluyo, moito con que Jeremai. Bueno, Jeremai é un moi bo xogador, non? Pero, de todas maneiras, non é o determinante no Deportivo, desde o meu punto de vista. Ainda que nos veaxamos así, que fai unha xogada da final de gol e tal, pero eu creo que ora ver o Ximo Navarro, que sale dunha lesión, que era un tío que conducía ben o balón e o transmitía ben, pero eu, en cambio, que non este mella no equipo titular, para mí é un problema. Para mí é un problema, porque, como decía ben, decía Lorena, é dicir, el colle o balón e o leva para diante, é dicir, o Jeremai se vai ali, fai unha xogada, pero igual tres as perde, que regatea, non sei que, non sei quanto, e é determinante relativamente. Me comprende? Relativamente. Eu vexo que realmente, pois, ten que dar un paso máis adiante o Depor. Insistinse ao principio e tal, pero non é que se xa pesimista, non? E tampouco vai tan mal. Pero non é o Deportivo que eu consideraba que tería que ser en esta liga, non? Por os fichaxes, ora os reforzos que viñeron ahora, vamos a evalualos. Pero, Chema, un equipo recién ascendido, Sí. o Depor, tú esperabas que estuviera aí arriba. Pero nós temos unha afición maravillosa, me eso. Xa Sí, pero a afición- a ver, xa tiñades en primeira red. Por eso, Pero a Porque afición... dicir, tú, pero tú sabes o que tira eso. No, tú, sí, pero... sinceramente, cando subiu ano pasado a segunda, tú esperabas que este ano, eu non o esperaba. Eu esperaba algo parecido, por que? Por a aposta que fixo a xunta directiva e a afición que hai en Coruña, é dicir, a banca parece que se puxo as pilas, porque tampouco hai que estar moi claro co tema que representa a banca e ni este tema. Ten, casi, eso ten o Depor de esa entidade. Pero xa sabemos, pero quero vos decir, me preguntades, ti pensabas isto? Eu sí, vamos facer un equipo competitivo, porque unha cidade que ten unha afición magnífica e hai que facer un equipo competitivo, non? Ahora ben, non penso que lle falta un plus en este momento. Vamos a avaliar os fichaxes que se fixeron agora e tal, e os partidos que Bueno, quedan aí. pero se non chamades a Barcelona que vos cedan algún, que ben ves que Leo quere vos ceder a Casado, Sobran, Bueno, sobran. Pero eu ben creo ves. que falaba el das fichaxes, unha das que está, ou a min me está gustando moito é Altimira. Sí, Está facendo sí, uns partidos sí, moi sí, bons últimamente. Sí. Sí, pero ese non, perdona que, pero non controlo, non, iso ainda non non. Non controlo, ainda non Somos controlo. da aldea. Claro. Non teño tempo para ver todo o fútbol. Non te das E conta. decías, Non eu creo teño que sí tempo. que temos equipo para estar aí arriba Sí. e desde o principio foi... Bueno, pero o máis importante é Pero que suban directos. Porque Sí. Sí, claro, sí. playoffs son Es muy complicados. complicado. É que ten que subir directos e ten que non subir. Eu complicarse, insisto, non? o partido do domingo é moi importante en Castellón, primeiro porque é un rival directo, sí. rival directo e dá un golpe de autoridade, comprende? Non podes andar así, outro día que a Cultural ganou salida que la maneira, o
ao Sí, final eu creo que psicolóxicamente ganar o partido do domingo tamén é é un moi plus. importante, Moi claro. importante. moi Bueno, importante. agora xa vamos falar do que lle gusta a Erika e aquí a Leo, do partido de mañá, a Copa do Rei, a ver como vedes vos ese partido. Eu deixo Tú- a Erika primeiro porque, oye, Dache a Eu palabra, como Erika. vexo, é que estou así como que non sei que decirvos, porque claro, é que o mismo Claro. pode ser blanco que negro. É como botar unha moeda ao aire, sí, non? Sí, sí, sale cara, totalmente, sale cruz, sale cruz, non? Habría que ver os 2 primeiros minutos do partido para E aún facer así- e aún así- unha intuición do que puidera ser, porque pode ser calquera cosa. Despois do visto esta semana, pois pode ser calquera cousa. Pois eu creo que os aficionados do Barcelona creo que teñen moito medo a este partido. No. Eu creo que sí. Eu creo que non, pero que deberían de ter máis do que teñen, porque si é certo que non sei o porqué, o Atleti motívase moito máis co Barça que co Madrid. Co Madrid como que se achica, vense abaixo, co Barça sempre quedan uns partidos habitualmente preciosos, de goles, de xogo, de goles por un lado e polo outro, uns partidos reñidos e peleados, e eu creo que pode ser un partido deses. Sí, porque o ano pasado, Desas características. no partido de ida da Copa do Rei, creo que foron 4-4, non foron? Que se puxeron o Atlético de Madrid 0-2, empataron o Barcelona 2, puxo o Barcelona 4-2, Solen ser partidos e pois bonitos, empataron sí. o Atlético de Madrid a 4. Si o Cholo non a fastidia, non fai cousas raras, nin cambios raros, nin fai un plantexamento lóxico, porque sí que o centro do campo está un pouquiño máis, pero agora mesmo ten xogadores para poñer, o que decía Guerra, para facer 2 equipos, ten xogadores para poñer en todas as posicións e facer 2 equipos e facer cambios, aínda que se lesionen. Se non fai cousas raras, se non nos cambia, que é un vicio que ten tamén de poñer a xogadores donde non son as súas posicións naturais, eu creo que pode haber un partido bonito. Leo, que? Yo si ¿Tú fuera, cómo ves? A ver. yo si fuera un partido le tendría miedo a 2, la irregularidad del Atlético de Madrid, las choladas, Las choradas. las choladas. Ah, del choladas, Cholo. choladas. Creo que el Barça es claro favorito para pasar la eliminatoria. Pero mira que Sí, bueno, sin duda. A mañá ver. ten baixas importantes o Y Barcelona, el Atlético de Madrid. Eu La creo baja que de Barrios va a pesar Pero- mucho, ¿eh? cales son Barça. máis importantes, as do Madrid ou do Barcelona? Para mí la del Barrios. Porque o Barcelona está sin Pedri, Y sin, Está sin Rafinha. Y sin Rafa. e sin Ralfo de última hora. Yo sigo pensando que el Barça es un equipo equilibrado, sabe a lo que juega, mañana va a salir al ataque seguro, va a ir a buscar el partido y el Atlético, no lo sabemos. A lo mejor sale al ataque, a lo mejor sale al contraataque, a lo mejor empieza de una manera y acaba de otra, y entonces a mí los equipos irregulares no me merecen confianza. Hombre, no creo un 0-5, pero sí creo que mañana el Barça puede dejar a la eliminatoria encarrilada. Vai fuerte, Leo. O Guerra. no, con todo respeto, os seguidores do Atlético de Madrid mañá o Barça ganan por goleada. Mínimo, te digo con todo respeto, de 3 para arriba. De 3 para arriba. Se casi sempre acertas, últimamente non sei que... Se tes... No, porque o Atlético de Madrid é moi inestable. Esas veces cousas salenche ben, pero non lle van salir sempre os partidos co Barcelona, neste caso. Entón, eu penso que xa chego máis de 3 goles. O Atlético de Madrid algún marca porque o Barcelona tamén en defensa falla bastante, pero o Barcelona vai ganar por goleada porque están un puntiño máis arriba que o Atlético de Madrid. Está máis a un punto. Bueno, ahora mismo o Barcelona está un puntiño máis, sobre todo en xogo, que falábamos, por encima de todos. Eu estou de acordo con estes últimos análises. Eu creo que o máis regular en este momento é o Barça. Con diferencia. Con independencia de que mañan perda o que sexa, pero o máis regular e o máis previsible para ben. Desde o meu punto de vista. E a mí dame gusto velo xogar. Con independencia de que falte un, falte outro, non, é dicir, calquera pode xogar aí perfectamente dentro da plantilla que hai, non? Cousa que, desafortunadamente para o Madrid, o Atlético de Madrid non o ten. Oxe non quere dicir que mañan Non, saga o partido. Non estou de acordo con eso. É dicir, non ten a regularidade e non ten o entrenador que ten agora mesmo o Barça, que o Barça ten un equipo tamén para facer 2 equipos, e que o que decía Leo, que casado que se vaya porque está xogando menos do que xogadores infravalorados, en sentido de que non hai hueco para todos, non pode xogar todos. Pero o Atlético de Madrid ahora mesmo tamén o ten. Ten un equipo que non está optimizado, eso sí, que non está exprimido, non está optimizado, non está coordinado probablemente tampouco, pero que o teno. Ahora, o tema táctico eu creo que é o que está fallando nestes Y momentos. yo creo que un entrenador que pone Llorente de lateral hay que quemarlo en la hoguera.
Para mí es un futbolista fabuloso. Sí, pero no Fabuloso, centrocampo. sí, sí. Pero non sí. vos ten de lateral. Sempre fai uns centros impresionantes. Cando está de media punta É- ou de é interior, imparable, é un jugador imparable. sempre está no pase de gol, sempre está no... Pero a mí o que me extraña é que sempre fichan. Pero é que non ten lateral direito ahora mismo. Sí, pero Pues habrá que que... Porque ficharlo. Nahuel Molina non está. É outro que Pero tampouco foi non... campeón del mundo, con Sí, Argentina. tamén é que el trouxe moitos campeóns do mundo que no Atleti non funcionaron. Sí, pero é que sempre ficha, pero nunca acaba de fichar ese lateral directo. Cando fichou o lateral izquierdo tamén acaba xugando... Sí, no, ficha cousas e despois pones de outra, noutras posicións. Claro, que é cousas que non lle entendo, Sí. Cholo. Pero Penso bueno, que... Pero deixe falar. Perdón. Nada. Va. Nada, digo que sí que é certo que contra o Barça o Atlético de Madrid suele se vir arriba sempre, non sei moi ben por qué, entón eu non creo que haxa tanta diferencia de goles mañá, eu creo que sí que vai ser un partido máis axustado. Está claro que a regularidade do Barça e o Barça parte de favorito, eso non cabe ningunha duda, pero creo que o Atlético de Madrid pode dar a sorpresa e ser un partido máis axustado do que se espere. Sí, hablando en serio, tienes tu razón, pero con la vuelta de Nou Camp, mañana aunque pierde el Barça por la mínima, le veo pocas opciones Os al Atlético de partidos Madrid. de Copa do Rei, Atlético, Madrid, Barcelona, sempre teño, esas eliminatorias sempre foron moi complicadas, tanto pun como para outro. Peña. Nunca foron, o ano pasado pasaron creo que o Barcelona na volta que ganara 0-1, creo, ahora así de cabeza recordando. Pero es igual, Peña Eu se agora fuera. vou expresar o meu desexo, sinceramente, para esta pase el temporada. Barça. O meu desexo sería que o Atleti ganara a Copa, que é o único que eu penso que pode ganar, A Champions non que- pensa que pode ganar? non. e que o Cholo se vaya con un título e que se despida non pola porta de atrás. Eu creo, a min sería o que me gustaría. Non o vexo para ganar a Champions, non o vexo para ganar a Liga, A Liga non o vexo para que teña que seguir o Cholo coa plantilla que ten, non o vexo, e os rifirrafes que hai agora no corpo técnico, con Alemania e tal, e a min gustaríame, por desear que non quede, que ganase un título, que o que máis fexo fácil é a Copa do Rei, e que non se fora pola porta de atrás, que se fora celebrando un título, e deulle moito o Atlético de Madrid, pero bueno, creo que é o momento de pechar Tampouco unha te vexo a ti de presidenta do club de fans de No, Simeone. Eu son moi cholista, Yo eu son moi tamén, cholista, pero- pero despois de 14 anos hai que ser un pouco realista. Xa. É dicir, eu son moi cholista, xa era gustábame como xogador, a min gustan os xogadores de carácter, de sí, Como Cholo, peleones, como era Cholo. como Cholo, Cholo, sí. como Como é o seu fillo Juliano, que tamén é un xogador que é un guerrero. efectivamente, a min gustame así os xogadores. Entonces, xa me gustaba e gustame como entrenador, pero é certo que todo ten un tempo, unha etapa e unha fase Un e principio que e un chegas fin. a un momento Sí. que desgasta. Sabemos que estar nun cargo desgasta, pois desgasta. Eu penso que se lle agotaron xa o mensaje lle ten que transmitir aos xogadores, penso que xa non creen nel. Entón, pode creer un que ven un fichaje novo, pero a maioría que están aí xa tamén hai moitos que levan moitos anos con el. Entón, o mensaje que transmite xa non crea. Pode quitar un resultado moito outro día de 0-5 co Betis, pero non, penso que lle era. Pero tampouco é fácil Pero non buscar. vedes para... Bueno, a Liga E ten ahora casi, mismo- a Liga ten moi difícil, Eu penso que se lle agotou o discurso Pero na discurso Champions- para transmitir aos Pero xogadores na Champions tú cousas. pensas que o Atlético de Madrid non digo, eu pregunto aos cinco. No. Non pensedes que non pode eliminar a calquera? No. Mira, eu Non, penso que o Atlético de Madrid, con todos os É meus unha respetos, se se clasifica este ano para entrar na Champions, que se dé con canto nos dentes. A meu, non sei. Eu, non. como diría o noso amigo Roberto, que hoxe non está, é un tema psicológico. Non sigo, É un tema psicológico, non? Eu creo que está aí, nese punto. Non nos vamos meter porque se sabes que o Roberto... Non, pasa que hai que buscar un instituto e non é fácil, Non. Porque eu penso que depois xa pola xunta directiva e polos que dirigen o Atlético de Madrid, pois eu penso que teñen un pouco de medo, porque o que fixo o Cholo, penso que só debeu non facer o Luis Aragonés. Pois sí. O máis, quizás... máis que o Luis Aragonés. Sí, máis que 14 Que é o- anos. Que é unha Pero ao institución, final é é un o... referente. E sacou uno de casi estar en postos de descenso A xogar todos os anos a Champions. Efectivamente. Entón, eu penso que hai un pouco de medo e respeto a tomar esa O decisión. crecimiento económico que lle Claro. produxo o club foi moi Bueno, Claro, ahora hai que importante. ter en conta que xa non está en maus da familia... Pues, Ahora xa viñeron eses inversores americanos que xa é outra historia, ahora non é o mismo, Bueno, Pasa que el tampouco entendo moito no seu lugar, porque é o que dicías tú moi ben hai un pouco, eso desgasta moito, e ao ser moitos anos tamén. Como il, a ver, non é honrado sinceramente el, il di,
Eu este é o meu penso- último ano, non sigo máis. Acabará por decilo, porque non o van a deixar que se vaya, eu penso, vamos, así por eso, decir, no, vámoslo votar, pero eu creo que lle pasa o que nos pasa aos aficionados, que falta a Champions. Cantos anos leva? 14, non? E eu creo que sí, mancalle, 14. que ter que irse dun club despois de tantos anos sin ganar ese título. Yo creo que Que é o que lle falta. Yo creo que mereció ganar una Champions. Sí, claro. Pero ahora ya se le pasó la luz. Eu tamén o creo. Creo que es el momento de cambiar de entrenador Sí. y cambiar de ciclo. Sí. Eu non sei por qué, dá máis piña de que este ano vai chegar lesión a Champions, pero vos decides que non. Pero vamos a ver, en saberemos. la Champions hay mucho Bueno. nivel, hay muchos equipos ingleses. Suerte si pasa esta ronda. Yo no confío mucho en eso. Bueno, vos tendremos, eu non sei, pero bueno, eu... Que lle tocou? Eu non sei. Eu agora así de cabeza non teño hora de... Tocoulle... Non teño hora de cabeza, non E va... Brujas, sí, Brujas. Brujas. No, el Bentónico pode pasar. Bueno, co Brujas, Bueno, cuidado, co Brujas Barcelona é un ten rival, 4, Leo, tamén non é... Sí, que cuidado, que o Barcelona tamén é lá... No, pero Pues bueno. unhas canutas, Entende? Eu creo, acho o meu punto de vista, pero bueno. Pero Aquí Julio é máis, entende máis de fútbol No, que a mí. entendo como a vos, eu digo o que levo visto todos estes anos, non é normal pois, que sea un equipo, é moi irregular, para Sí. ter a plantilla que ten é demasiado irregular. Pero se Que cadra... pode ser regular un equipo, Pero non estará... ten dous homes, casi 3 homes por puesto. Oiches, Guerra, pero non estará pensando, digo, baixo o meu punto de vista, co Cholo ve que a Liga tena imposible. Porque perdeu el con as súas Bueno, sí, decisións. pero imposible. E non estará preparando o equipo para a Copa do Rei e para a Champions. qué iluso eres. Non. A ver, na do Champions, non sei, na do Copa do Rei, comparto o comentario, se queres, iluso porque está xogando contra o equipo que máis Copas de Rei ten. De cantas ten, Leo? 33. 33. Bueno, 33. Pero a ver, non pode pensar así. El nunca pode pensar, No, xa, porque claro. que se non sempre No, é cabeza se estamos visible. xogando contra o Madrid, estamos xogando contra o Barça, estamos xogando contra o Paris Saint-Germain, estamos xogando, a ver, Xa, pero o que si me nos, refiero- si nos poñemos así, decir, no, pues entonces vámonos para casa, porque para que É o imos que me refiero intentar, que a non? plantilla que O sea, ten, que eses xogadores tiña que quitar moito máis, e non lle quita. Sí, sí, eso estamos de Vale, acuerdo, ben, eso estamos de acuerdo. Como é ese que viño o que veu do Villarreal? O Baena. Sí. Estaba así e agora está facendo así. Se é un problema de alguén, non é do xogador. Julián Rubio veu así tamén. Julián Álvarez. Julián Julián Álvarez. Álvarez, E agora sí. está así. Sí. Sorlo, mismo do mismo. Aí Bueno, algo Sorlo falla. está haciendo goles, Ya van, pero que hai varios xogadores que na defensa, o que veu da Real Sociedad tamén, para arriba, agora para baixo, algo falla, o que? Non sei, hai que estar dentro, Hasta- sempre digo que hai que Pero, estar dentro dun de todas vestuario formas, e ver las- como... Las Champions son palabras mayores. Yo veo muchos equipos ingleses y a los equipos españoles no les veo con muchas opciones de pelear la Champions. No, Ni al bueno, Barça, ahora a ni Premier al está Madrid, ni al noutra, Atlético. sí. Eu o noutra- único, os dous noutro nivel. equipos que vexo hasta ahora, que despois xa miraremos, porque o ano pasado o Liverpool tamén pasou a liguilla, No tiene que solvente, chegou o Paris Saint-Germain que quedara de 16 ou 14 e meteron para dentro. Eu para vexo o Arsenal e o Bayern. Teóricamente o Arsenal No. que non perdeu partido. Peña, 2 más 2 son 4. Este año, 14 enfrentamientos, equipos españoles y equipos ingleses, 13 victorias inglesas. Pero é o que estamos falando, Los despois números son los números. Sí, pero sí, eso, sí. a Os ver, números es sí, una son moi estadística, bonitos. pero eso Pero Leo, está aí. Pero pois según vas avanzando nos partidos, o estado anímico e eso todo vai te axudando Yo moito. sigo pensando Digo unha que hoy el cosa, que nadie campeón... conta co Real Madrid. Sí. Tú espera que elimina o Benfica. Vos Lo estades doy por hecho. As últimas 5 copas do Madrid non é porque fixeron un xogo No. espectacular. Non. No. Pero, Ganaba nos últimos tal. Peña, pero el Real Madrid no es el Atlético. No nos engañemos. Bueno, No, pero estás dicindo tú os dos equipos ingleses. para mí son Digo que non, que según vais pasando eliminatorias os equipos pois van Sí, pero crecendo. el Atlético Pero tiene equipos equipos in- ingleses, tiene al Barça, no. al Madrid, al pero equipos Saint-Germain, ingleses, al Bayern Múnich. no, tú tiene estás nivel. dicindo equipos ingleses, En general. equipos ingleses que están. Sí. Pero o Liverpool onde está en Inglaterra? Non é para tirar cohetes, clasificouse sí, pero despois o Manchester City tamén non é para, non Bueno, tampouco. Pero a ver, eu Ganado. creo que O único eu estou de acordo Al con Champions, Leo pero que sí. calquer equipo inglés ahora mismo está a outro nivel dos equipos españoles. A Liga Inglesa Pero ahora a mismo, a Champions- Premier está a outro nivel A totalmente Champions League é distinto. totalmente distinta, porque mira, estamos falando do Paris Saint-Germain, o ano pasado, o único equipo por xogo, por calidade e todo, que Por ritmo, ganara por físico, era o Barcelona. Por unha experiencia, por rapaces que non teñen experiencia en Milán, creo que foi. O Inter de Milán. Sí. Pues, bueno, aí a perderon. Se pasan esa Quen tuvo a eliminatoria, culpa dese partido? O entrenador. o entrenador é o xogador. É O entrenador.
A ver, é unha decisión na cal o xogador non ten por que salir co balón xogado, Pero pega vamos, unha hostia para pero arriba e vamos a acabou ver, o problema. Guerra, después de lo que remontamos en el descuento, no te pueden coger en una contra. Pero o Barcelona xoga así, tú que non podes é querer xogar un balón cando te están presionando, pégalle para arriba. Hai que Bueno, jugar a quero pelota dicir que o todo. Barcelona se pase esa eliminatoria e gana a Champions. Yo tengo mis E, dudas. sin Paris embargo, Saint-Germain. ano pasado, No, o Barcelona. nas Pero tú daba co Paris eliminatorias... Saint-Germain a final. Yo tengo mis dudas. Pero o Paris Saint-Germain pasou, o que estou falando, por os estados anímicos, o Paris Saint-Germain pasou na segunda, na que Pero estaba moi fuerte. Os 16 Bueno, equipos. a estas alturas do ano pasado, a estas alturas da liguilla do ano pasado, estábamos falando de que o Arsenal iba como un tiro. Sí. Sí. No, el Sí, Liverpool. O el Liverpool, Liverpool. perdón, o Liverpool, iba como un tiro. E chegou o Paris Saint-Germain, Bueno, pero el PSG, Pero te digo eu, pero el PSG estaba moi fuerte. Y tenía muy Estaba buen fuerte equipo. como daquela non estaba... como ganou os No, partidos no. nos últimos minutos, como ganou o Madrid as Champions todas, o Paris Saint-Germain máis ou menos fixo copiou un pouquiño máis. Ganaba nos últimos minutos, non sei que o Liverpool fora no Parque de Príncipe, que iba perdendo e remontou. No, empataron. E Algo raro, sí. sí. Bueno, Sí. ahora non me O sea, que o recordo. fútbol, a ver, Pero bueno, a veces é que che entraría pero- e tiñas un pouco. Claro. de- O único partido que vin eu que ganara o Paris Saint-Germain foi a final, que ganara holgadamente contra o Inter, que lle pasara por encima. Pero despois xa non vin eu o Paris Saint-Germain Non, pues, o que se... e ten un equipazo, Pero tú vías ao Barcelona iba pasaba por riba ya todos os equipos. Hasta que lle pasou, Milán, pero non sufría para ganar aos equipos. Bueno, Chegou pero- a Milán e tuveron unha Guerra, tía que llevar a facer. Guerra, no puedes encajar 8 goles en 2 partidos. Non. En Europa non podes encaixar tanto. Pues yo el Barça no lo veo para ganar la Champions tampoco. Tampouco. E o Atlético de Madrid tampouco. O Madrid ainda menos logo. Un equipo inglés o el Bayern Múnich. O Bayern Múnich. O Bayern Múnich recuperou ahora, creo que a Musiala, non sei, Pues. algo así, que un pedazo de xogar como a Copa do Ojalá me Mundo. equivoque y la gane el Barça. Porque, Erika, non pode xogar a final o Atlético de Madrid e o Barcelona da Champions, non? Non Ojalá. o vexo, non o vexo. Non o vexo. Sería bonito, sería Se bonito. cruza. Firmamos. Sí, sí, sí. sí. No, Pero no. cruzaríanse. Ainda que sea No. perdendo, Non sei. No lo sé. No, eu polo que teño, creo que o Barcelona vai polo grupo do Manchester City, Sí, a o Madrid vai polo grupo do Arsenal, Uf, algo así, máis ou menos. Pero mira, si é así, podes ganar a Copa. sí. Mañá podes ganar a Copa, non hai Erika. problema. A Erika Lachi. Pero se lle pasa igual que o Madrid está apañado. Bueno, pero Chema, tú que dis? Non dis nada neste debate? No, porque estou observando aquí, porque claro, se me metes por Europa e tal, eu non son... Perdona, para Europa estaba el Celta, claro. Sí, no. Puede ser, La Intertoto. eu non son tan pesimista, entre aspas, como o Leo, non? Eu creo que o Barça pode facer un bo papel, aínda. É a miña opinión. Vexo un equipo potente, compacto e con un fondo de armario moi bo. Os cambios, es que hai este lesionado, non, está ben. É a miña opinión. Igual o que digo agora Non vale para nada. Non vale para nada. Pero bueno, eu creo que sí, non? Que ten posibilidades. E o Atlético de Madrid, pois é verdade, tamén o que se apuntaba aquí, que se realmente ten moi pouco que xogar na Liga, ou non sei que, non sei quanto, igual vai dar a batalla aí en Europa a ver que pasa. Eu teño esa impresión, pero bueno, vos estadesme quitando a cabeza, pero bueno. No, tú dixes a tua opinión como a nós. Sí, Claro, non temos a bolita. Ora, eu insisto... Tú despois xa mañá ves o partido co Leo e xa verás tú, Claro. cambia de opinión. Claro que cambia. No. Sí, te digo eu, bueno... Mira, incluso o mañana, goleando el Atlético, le remontamos al Nou Camp. Goleando o Atlético. Le remontamos al Nou Camp. No sé qué poco Este é optimista, pero despois xa non jugamos a nada, Está esta moi defensa... Mira, Claro. digoche unha cousa. Prefiero mañá perder un 0 e ir a remontar o Camp Nou que ao revés. Porque se vamos ao Camp Nou ganando, o sea, na primeira volta, eso vai Que ser un desastre. que metemos un outro- desastre. vai meter Vámonos meter todos atrás, outro non vamos burro, non? pasar do medio de campo, aquilo... Eu acordo, No, eu horror, acórdome, horror. Totalmente de acuerdo. Horror. eu acordo, non sei que partido fora do Atlético de Madrid, que xugaron 6-4 ou algo así, sí, con 6 defensas, non sei se fora contra o Madrid. Non fai moitos anos, algo así. Eu, se non recordo mal, foi en Champions contra o City. Algo así fora, non? Contra o City. Sí, Aquelo era... Que se metera, era un 6-4, Sí, 6 defensas ou algo así. casi. Aquelo era horror. Entonces eu sufro. Eu prefiero ir a remontar, xa cho digo, que salir de ir con ventaxa e ir a un partido inteiro outra vez. Ida e volta o que di el, os idas e voltas ao Atleti. Bueno, e agora xa para rematar, que xa estás quedando pouco tempo, sabes que Laporta presentou a dimisión para presentarse outra vez ás eleccións, e despois xa está, como lle chaman outro candidato, Fon. Fon, non, algo así. Como vedes o tema?
Que pensades vos? Porque agora parece que entra en xogo Messi, que algo lín por aí, que entraba en algo xa na batalla electoral tamén. No sé, non estou moi informado. Non estás moi informado? Pois para eso me han dicho os deberes, non? Tarde e mal. Non, me han dicho os deberes, hoxe me han dicho... Me han dicho os deberes. Pero bueno, tú como ves eso? Vamos a ver, aquí en Barcelona lo que cuentan son os resultados, non nos engañemos. Y Laporta devolvió la ilusión al Barça. Como era aquela pancarta que puña ali, como era? Encantado de volver. Volver a verlos. Volver a verlos, o algo así, en Madrid, ¿no? Cuando llegó Laporta el Barça era un erial. Económicamente sigue siéndolo, pero por lo menos ahora se juega bien al fútbol, se ha ganado la Liga, se ha ganado la Copa, se ha ganado la Supercopa. Lo normal es que vuelva a ganar. Sí. Yo creo que sí. La acción culé, ese orgullo, esa chulería de Laporta le gusta. Gustalle eso, ese pique que ten con Madrid, ¿no? Sí. Ese que se mete en todo los fregados, ¿no? Y además da la sensación de que los jugadores están con él. Y eso pesa mucho de cara al voto de la opinión pública. Pero bueno, non sei, veremos. Sí. Eu penso, vale, viñeron os títulos con este señor, con Laporta, progresou tamén económicamente, que estaba feito unha ruína, bueno... Unha ruína está, Bueno, pero ahora porque parece... digo os medios de comunicación... Bueno, decían que estaba, bueno, ahora parece que progresou un pouco, porque teñen ingreso, polo menos chegan a Champions xa un pouco lexos, ganaron varios títulos, entón eso todo ao final son ingresos. As palancas as que fai a de China, non sei, tal, tamén chegan, entón, eu penso que vai ganar, que non ten rival. E tamén eu creo que sí por unha razón, porque basicamente o Barça estou en unha situación complicada económicamente. Bueno, ainda está, Chema. Bueno, ainda está, pero con máis razón, entonces, máis mérito ten a presidencia e a directiva, o que lle acompañan, porque de alguna maneira, con esa situación económica de impedimentos por un lado e por outro, pois ten un equipo moi competitivo e unha filosofía moi importante que tenen que mirarse todos os equipos, que é cuidar a canteira de maneira enorme. E os chavales que están aí salen de aí. Sí, pero non vedes que ten xa na anterior etapa con Laporta, xa, nin que tuvera suerte, nin que tuvera unha flor, porque daquela xa saliron a remesa moi boa de xogadores da canteira. E agora volve ter outra... Bueno, non creo que sea unha flor. Eu creo que unha filosofía no Barcelona, a Masía é unha fábrica de xogadores con unhas determinadas características, e non só falo de futbolísticamente, sino mentalmente, o sea, eles mentalmente teñen unhas determinadas características, ningún vai pensando en vou a ser individualista e tal, teñen, bueno, van moi adoctrinados nese sentido, e despois co tema de Laporta, eu creo que vai ganar, e Laporta para min ademais ten un valor añadido que é superar unha etapa complicadísima que é o pos-Messi. Superar a situación pos-Messi e non pasar unha travesía do deserto longuísima. Parecía que iba a ser máis longa. Parecía que iba a ser moito máis longa. E ademais con esa situación económica, o sea, con esa situación, unha conxunción, non? Vaise Messi, primeiro vaise Guardiola, despois vaise Messi, despois económicamente queda un pouco no chasis e xurse, pois eso, o que vos decides, unha canteira ben traballada e ben organizada. Moita lástima me deu a min o de Xavi, non? Porque eu creo que eu retomo o meu, pero que falabades, e quen pode vir para o Atlético de Madrid, non? Pois eu creo que a Xavi lle pasou o que lle podría pasar a Torres se o queren subir agora. Tiñan que estar primeiro en outros equipos antes de ir para o Barça. Eu creo que ao millor estando entrenando en outros lugares por Europa podría ser un Xavi, podría ser un Guardiola, entendédeme, nese sentido. Que cabe un pouquiño antes. Sí, ao fútbol. Sí. El pagou o pato. Era o da casa, era o que había, a situación económica era que era, e ainda así, pois todo sacou a... Pois eu non estou de acordo. Xavi ganou a Liga, e aún así lo echaron. No, pero sí, pero era un pouco o tema do Madrid agora. O xogo non... Ganou, cantos partidos ganando Xavi? 1-0. Pero ganou a Liga. Sí, va a ganar a Liga, pero viña a facer un fútbol que iba a dicir tal, pero o fútbol nunca sou no Barcelona ese fútbol. Os digo que Laporta tiene esa ventaja, recuperó el orgullo del equipo potente, que juega bien al fútbol, que juega al ataque, que gana, y eso vende mucho. Bueno, sí, despois xa tamén tuvo a explosión que, como quen di, o que dicía antes Erika, que o de Messi, cando marchou Messi, que salira tan pronto este rapaz con 17 anos, que salira tan pronto que lo sacó Xavi, cuidado. Sí. Y no olvidemos que hubo suerte. Rafinha funcionó, Lewandowski funcionó, Rashford está funcionando, los fichajes acertaron. Que esto es importante. Vámonos un pouco atrás ao tema do Cholo. Rafinha con Xavi non xogaba.
Por E eso. con ese debe, non me acordo outros nombres, pero había varios na plantilla que non xogaban. Chegou o alemán, cambiou a mentalidade. Por eso digo, un entrenador é moi importante nun equipo, cambiou a mentalidade, tuvo a suerte de quitar Casado, Bernal, diulle máis minutos a Pedri, adiantou un pouco máis, ou retrasou un pouco máis na posición do campo. O sea, fixo uns cambios. De Jong tamén é outro. De Jong, Jong. que tamén non nada. Eric García. Eric García, outro. O sea que un entrenador, queiras ou non queiras, pois se está activo mentalmente, tácticamente, crea ilusión, e creen nel, pois os equipos salen. Fermín, etc. Eso todo, parte responsable diso todo é o alemán. Lorena, que nos queda pouquiño tempo. Sí, bueno, creo que está é o favorito, Laporta, penso que vai a ganar, e o que non creo é que sexa sorte o da canteira, sino que é unha implicación do club, unha confianza na canteira, e desde logo é traballo desde abaixo. Bueno, veño, unha porriña ou resultado que vedes vos pa mañá. Por onde empezamos? Empezamos por Lorena, vamos deixar Édica por final. Eu mañá digo un 2-2. 2-2. A ver, Chema, molla. Pois eu Que a auga xa cae bastante fora. tamén é un 1-1. A ver, maestro. 1-4 gana o Barça. E tira sempre por largo. Yo 3-3. 3-3. Quedas por final, Eric. 1-2 para ir a remontar a Barcelona. Bueno, pois aquí vamos a despedir o No, programa. perdón, le toca al moderador hacer su porra. No, non podo facer porras. Eu pa semana fago echar porras. Non podo facer porras. un solista, ves? Non podo facer Con caguetas aí. Non podo facer porras, eu xa pa semana darei xa porra. Bueno, chegamos ao fin aquí no programa A Portería de Televisión do Carballiño. Darvos as gracias, como sempre, aos 5. Xa falaremos pa semana, o que pase, os que repitades, xa comentaremos algo. Nada máis. Moitas gracias a todos e aos espectadores que están detrás da cámara, moitas gracias por vernos unha semana máis. Hasta luego. Ahora.